A detección Estribeñeco non ten absolutamente nada que ver co que aparece na serie. Fíxate o importante que é este tipo, a cantidade de diñeiro que ten, ou que tiña, supoño que seguirá tendo, non? A este ciudadano, o daño que lle está facendo a sociedade importa en bledo. Cuanto máis diñeiro gane, mellor. Non ten sentimiento de culpabilidade desde o punto de vista social. E es un histórico, digamos, da loita contra o narcotráfico aquí en Galicia. Debes de ser recto no exercicio da profesión, debes de ser honrado, ser a boa persona, eso xa é unha cuestión íntima. É unha profesión que engancha, ten que gustarche, porque se non eres feliz, preferes estar nunha oficina facendo unha denuncia, ou o que oías falar por teléfono era impensable, que hoxe que se poida falar, se falan en sánscrito, os que se dedican a esas actividades, pero de aquel falaban pero con toda a tranquilidade do mundo. Ese día que escoitaches ese acento colombiano, que pensaches? Estamos ante un feito importante, efectivamente. E eu era. Iso tiña unha frase os colombianos que o explicaba moi ben. Dicen, compañero, o plata o plomo. E era verdade. Non lles costa traballo ningún, nin diñeiro en mandar aquí a dous sicarios que lle pegan 6 tiros. Xa hubo encambados, xa hubo máis de un morto. Os colombianos son os que lle enseñaron aos españoles a traballar eso. Que che dou 5 tiros e me quedo tan contento que non pasa nada. Esta operación Nécora que foi aí xa cumpliu este ano 35 anos, sempre se di que foi un antes e un despois. O que fixo a operación Nécora foi dar un aldabonazo tremendo dirixido á sociedade en xeral para que se disen conta cual era a situación en Galicia sobre o narcotráfico que se estaba producindo maus cheas. Totalmente a sociedade infectada de narcotráfico. Era goloso porque producía moito diñeiro. Como crees que cambiou o panorama a hoxe en día? Se faz caso ás aprensións, cada vez peor, cada vez hai máis, cada vez máis grandes. Pasaches medo algunha vez? A min dame vergonza decir eso. Teño que dicir que non, nunca pasei medo. Ao contrario, pasei momentos agradabilísimos. Nunca pensei que podía pasarme algo e nunca me pasou nada. O sea que acertei. Se levas unha pistola no cinturón e a levase por algo, Enrique León, moitísimas grazas por estar no Tanto que Contar nesta segunda tempada. Ti es un histórico, digamos, da loita contra o narcotráfico aquí en Galicia. As circunstancias do momento en que me tocou estar aquí, pois fixeron eso precisamente. Fixeron que inevitablemente teves de que convertirme en un personeiro conocido precisamente. Porque ti, claro, ti eras, agora es policía xubilado. Ti eras policía, segues a ter como ollada, non? De policía, porque cando chegaches aquí estabas como fixándote en todo, non? E preguntando por todo. Un nunca deixa de ser policía, digamos. Claro. Eso crea dependencia, esa profesión. Dependencia de que unha serie de factores que che fan interesarte por todo o que está ao teu redor. E bueno, sí, efectivamente. Era algo que querías ser dende Eso pequeniño? crea como un bautismo, crea dependencia, crea sí. Non me vas a interrogar, non? No, por Dios me libre. Se calda eu un pouco a ti. Tampouco claro. tería de que, de interrogarte. Pois é que non... Sí. Te recordas? Os malos. Os malos, Claro. efectivamente. E os malos Tú nesa tes época... unha pinta de ser boa persona que non vexas... Non sei Teño que os meus máis. momentos, pero sí que Claro. efectivamente intento ser boa persoa. Tamén hai que ser boa persoa para ser policía, non? Ou debería ser. Debes de ser recto no exercicio da profesión, debes de ser honrado, ser a boa persona, eso xa é unha cuestión íntima. O sea, pero bueno, debería de ser, sí.
Está claro. Bueno, ti decidiches ser policía e chegaches a Vilagarcía de Arousa no ano 1970, se non... Exactamente. E como era a Vilagarcía desa época? Viña de Barcelona. Estaba bastante cansado. En Barcelona non cheguei a estar 2 anos, pero estaba cansado de estar no mismo servicio, no mismo traballo, e non me gustaba. Entonces, en plan de un pouco de facer notar o meu disgusto con respecto a esa situación na que estaba, pois, saliron vacantes en Galicia e pensei que non me tocaba, a miña sorpresa foi cando chegou o momento o mes e medio de pedila que me dixeron pa Villagarcía. Ujú, Había pedido en primeiro lugar Coruña, Vigo, Pontevedra e podíanse pedir 4 ujú. vacantes. En último lugar, Vilagarcía. Eu non había estado nunca en Vilagarcía, nunca. Non, porque ti és de Verín. Ahora, fun rápido, sí, Así. sí, fun rápido. Cheguei a Vilagarcía día 26 de enero do ano 1970. O día 2 de febreiro conocín a unha rapaza, coa que ao ano e medio caseime. Ah, Sí, o sea que isto moi rápido, todo sí, moi, sí, sí, moi rápido. sí, sí, O así, sea, que chegaches a Vilagarcía, novo traballo, namoraches... sí, o que pasa é que cando eu cheguei a Villagarcía todavía vivía o defuntiño, o Ujú, sea que claro, non, lle quedaban 4 anos, claro, iso é dicir, era unha pero época, aínda estábamos na dictadura. sí, sí, por Como eso, sí, foron sí. eses últimos anos de ditadura sendo policía? En aquel momento era impensable que puidese suceder algo que se saliese do normal, o sea que a xente estaba moi acogotada, entonces pois non había grandes manifestacións. Ujú, Pero vamos, sí, sí, esa foi a miña chegada a Vilagarcía ujú. a primeira a primeira acórdome perfectamente Mm. do primeiro servicio que vixen chegado a Vilagarcía, Así que foi? perfectamente. Cal foi? Foi deter a un tipo que había, hurtado, que era un hurto, non era un roubo, o diñeiro da caixa dun bar. Mm. Eran Detilo, ese detelo e xa está, pero daquela non tiña, non había delegacia en aquel momento, era un remanso de paz, ujú, non había nada, ujú. nada. Claro, pero despois chegou a transición e a cousa foi cambiando, non? Claro, claro, naturalmente. E de que xeito? Hasta naturalmente hasta chegar a esta situación Ujú. en que te tropezas con un feito a mí xa me pasou unha ocasión estar na terraza da miña casa, na terraza non, asomado á ventá, Ujú. e ver a un chaval conocido tratando de vender un radiocasete. Baixei mangao a por el e collino collino co Sí. radiocasete que acababa de roubar dun coche. Entón, collino o radiocasete a el e levenos pa comisaría. E ao entrar na comisaría, cual non sería a miña sorpresa, que había un tío facendo unha denuncia e viu o radiocasete e dice: "Ese es el radiocasete que estoy denunciando yo, Ujú. que me lo robaron de mi coche". E dice: "Pois aquí o ten, a el, o radiocasete e o tío que llo roubou". Sí, sí, pero eran situacións que se producían moi de vez en cuando. Ujú. Claro, pero pouco a pouco iso comezou a cambiar, non? E comezou, pois, Claro, a ser habitual o evidentemente. contrabando. Como te percataches ti desa situación, dese cambio? Eso cambiou, foi un cambio que o trouxo o cambio da sociedade, trouxo detrás de sí eso inevitablemente, Ujú. eso é inevitable, é o que hai, o sea que non, eso Sí, non quere dicir que eu fale en contra da liberdade, ao contrario, non, por suposto. non, por suposto que non.
pero Pero aquí se é, deron unhas circunstancias particulares no que ese contrabando comezou a ser habitual. eso xa son outros Lópeces, home. Ujú. Eso xa é outra cousa. O contrabando de tabaco empezou nos finales dos 70 e comenzos dos 80. O contrabando de tabaco non era un delito, era unha infracción tributaria. Ujú. Entonces non estaba penado. Despois, a partir do ano 82, xa se meteu no Código Penal o Ujú. contrabando de tabaco. A partir dunha determinada cantidad e tal, que eran 1 millón de pesetas, 6.000 euros. Pero xa era un delito. Xa podía haber penas privativas de liberdade. E había un xuez en Cambados, porque naquel momento Vilagarcía dependía do partido xudicial de Cambados. Ujú. E díxonos, éramos moi amigos, e díxonos, por que non os encargáis vosotros de investigar isto, porque tal? Sí, nos encargamos. El autorizounos unha serie de intervencións telefónicas e empezamos a investigar o tabaco. E aos 2 anos fixemos unha operación sumario, era o sumario 1184 da Audiencia Nacional. E aquilo foi impresionante, de verdad. Impresionante por todos os motivos. Foi o que oías falar por teléfono era impensable, que hoxe que se poida falar, que Mm. hoxe falan en sánscrito Claro. os que se dedican a esas actividades, pero de aquel falaban Con pero con total toda a tranquilidade do tranquilidade. mundo, porque non pensaban baixo ningún concepto que podrían estar oíndoos ou que podían estar uns teléfonos intervenidos. Ujú. Bueno, así foi. Nese caso era contrabando de tabaco, ¿no? En aquel no, cuando empezamos nós, contrabando de tabaco, pero era un delito xa. Ujú. E xa sendo É que senón non podíamos nós intervenir. claro, claro. Eso era misión en aquel momento da Guardia Civil. Sen embargo, socialmente era algo que estaba moi, Sí, moi era algo asumido moi por normal na sociedade. Eu lembro, pois que alguén da miña familia mercaba tabaco que e ofrecíanche de batea ou Sí, por normal. suposto, por suposto. Pero nin sequera creo que era que supoñía Sí, un sí. problema moral para ninguén. Sí, era diñeiro que deixaba de recaudar o O Estado Estado. para emplealo a Ujú. favor dos ciudadanos. Mm. Entonces, eso, de aí sacaban eles as ganancias, claro, os contrabandistas. Por que? Pois por unha sencilla razón, que ese diñeiro, como non era delito, eles dábanlle de ganar diñeiro á xente, tal, Mm. oye, hoxe hai unha descarga, si queres participar, Ujú. si ves, pois dámosche Mm. 5.000 pesetas ou que fose. Mm. 5.000 pesetas en aquel momento non as ganaban todos os meses toda a xente, Non, claro, O claro. sea, o que iba unha noite a facer un desembarco, a axudar a facer un desembarco, pois estaba ganando mellor o que non ganaba en todo o mes. Entonces, pois, bueno, a xente era goloso, Ujú. pero claro, ese era o problema, Era tamén empezamos. perigoso, non? Porque agora xa era constitutivo de delito, porque o estabades a investigar. De aquela era primeiro, o sea, interveñíase a Mm. mercancía, pero non había penas privativas de liberdade Ujú. para o que se dedicaba a eso. E nada máis, o sea, que eso era o que había, perdían o de Ujú. mira, en unha ocasión fomos perseguindo unha furgoneta que pensamos que iba chea de cocaína, xa nos anos Xa máis adiante, sí, claro. máis adiante, xa nos 90, 91, 90, bueno, Mm. pois fomos perseguindo, non interesaba darlle o parón á furgoneta hasta que non estuvo en Lalín, Ujú. porque senón podíase saber de onde procedía
a noticia que nos habían dado a nós. Pois fomos detrás deles, era, a ver, abrindo a furgoneta, identificámonos, abrindo a furgoneta, a ver que levan dese e tal. Era todo o tabaco. Pregunta automática do que iba vigilando o tabaco. Bueno, como sempre, non? E nós, como sempre, que o 50% para cada un, non? Pois iso era o que facían antes, iso era o que se facía. 50%, pois que facían a aprehensión e o 50% para non perderlo todo era para eles. Pero claro, eso en cuanto deixou de ser unha infracción tributaria pasou a ser un delito, eso xa... Entón, Iso xa cambiou, os claro. tíos, non, mira, nós somos policías, e os tíos quedaron así, e dicir, nos, las jorobamos. Entón, pois, non... Claro, ser policía nesa época, nesa sociedade, non Non sería estaba fácil, non? acostumbrada a sociedade que a policía fixese esas cousas. Tampouco as podía facer porque o resguardo fiscal tiña unhas determinadas institucións que non era a policía, Ujú, outros, que eran os que se dedicaban a eso. Bueno, ujú. así foi. Claro, tiñades que de algún xeito ir educando a sociedade, tamén os A propios sociedade é policías. difícil de ser. A sociedade non edúcase sola. Ujú, Vamos a ver, ten unha explicación eso, a sociedade que cría esos persoeiros, esos ciudadanos que sacan diñeiro de donde sea necesario, de donde faga falta, sobre todo cuanto máis millor, pois entonces eses saben que están facendo algo malo, mm, que non ten penas privativas de libertad como castigo. Bueno, pero daquela o gobernador civil da provincia, o delegado de Hacienda, tiña capacidade de impoñer penas moi cortas privativas de libertad, De ujú, aquela sí se podía facer. Entón, pois, bueno, eso era o que... ujú. Entón estabades nese momento en que estabades a facer escoitas, non, supoño, para poder interceptar esas mercancías, e pode ser que nunha desas escoitas ti escoitaches un acento diferente, acento colombiano. E Sí, foi a partir de aí efectivamente, cando te diches de me conta sorpunde. de que a cousa podería estarse a converter nalgo moito máis serio? Claro, era un... a estábamos investigando a un contrabandista e narcotraficante despois da zona, non? A zona estoume referindo a Vilagarcía, Mm, Vilanova, sí. Cambados, Grove, tiñamos teléfonos intervenidos era difícil en aquel momento, pero Mm, agora os teléfonos interveñes todos claro, desde Madrid, claro. e Mm, pásanche as conversacións por tal, de aquela non había que alquilar un piso no sitio en donde querías facer a intervención. Pero bueno, era o que se facía. Frente a un piso que tiñamos en Cambados investigando, o sea, con teléfonos interveñidos, matouse a muller de Laureano Ubiña, como se chamaba? Bueno, a muller de ujú. Laureano Ubiña que se matou ali nun accidente, iba a buscar a filla a unha discoteca ali en Cambados, ali meteuse contra unha esquina dunha casa e ali quedou, sabes? Ujú, Bueno, pero había enfrente ao sitio en que se matou ela, había un piso alquilado pola policía, ujú. na que habían 5 ou 6 escoitando teléfonos. Bueno, Estaban alí escoitando día e noite, imaxino, non? sí, sí, escoitando. Dependía, escoitar o teléfono en directo dependía de como supeses que estaba a cousa de quente. Ujú, Se a cousa estaba a punto de reventar, había que estar ali todo o día, toda a noite. Eu mm. xa vi salir a un compañeiro meu da Brigada Central de Estupefacientes con unha bolsa chea de cintas de Uer, Mm, Sure que había antes, de o día e noite voa ás 8 da tarde, mm.
levaba traballo para estar toda a noite traballando, pero bueno, é así, é o que ten de maravilloso esta profesión, sí, Mm, que nunca é o mismo, ujú, nunca é, entonces, pues, bueno, ten ese encanto, non, do desconocido, do que, non, eso mm. é. Claro, é emocionante, supoño, nesas escoitas, ese día que escoitaches ese acento colombiano, que pensaches? Home, pois estamos ante un feito importante. Primeiro, de aquí vai saír algo importante. Efectivamente, eu era, pero cuidado, porque a forma de chegar a falar o galego co colombiano pasou tres distintos, tres persoas distintas, porque el acabou falando co jefe supremo da familia, Ujú. eso son palabras maiores xa, eso son, e sí, o sea, Cando foi esa escoita ese día, aí xa sospeitabades que ademais de tabaco se estaba a traficar con outro tipo de drogas, con cocaína neste caso? por suposto, sí, O sea, eso naturalmente. foi como unha Non, pero confirmación. os colombianos non vendían tabaco, Por iso, por iso. vendían cocaína, eso, Mm, ujú, ademais, cuidado con que non lle pagasen, porque xa hubo máis de un que quedou no intento, ujú, e outros que non puideron matalos, pero iso tiña unha frase os colombianos que o explicaba moi ben, dicen, eh, compañero, o plata o plomo. ujú, Tú verás como era verdade, pero non lles costa traballo ningún, nin diñeiro, moito diñeiro, en absoluto, en mandar aquí a 2 sicarios que lle pegan 6 tiros a un, xa hubo en Cambados, xa ujú, hubo ujú. máis de un morto, eso. Claro, eran diferentes, o sea, narcotraficantes colombianos xa daquela eran moito máis Sí, agresivos que os de aquí. claro, os colombianos son os que lle enseñaron aos españoles a traballar eso realmente que che dou 5 tiros e me quedo tan contento que non pasa nada, porque Mm. escapan. En este caso concreto do de Cambados collímolo en Portugal, pero bueno, collímolo en Portugal e fixemos un intercambio intercambio non, fixemos como se chama unha non me acordo como se chama agora, pero bueno, chamáranos os policías portugueses, temos aquí Ujú, este cidadano, non sabemos quen é, nin que fai e tal. E dice, non o soltedes, que acaba de facer un asesinato aquí. ujú. Bueno, como facemos para, pois isto ser vía de urgencia para facer a chegar á ponte internacional de Tui, os portugueses do outro lado, nós deste lado, empuxalo, collelo e xa está, para dentro. Mm. Claro, era o Claro, sistema máis fácil, non? polo que contas é unha época na que non parabades, non? Porque ese tráfico era moi asiduo, moi habitual. O Estado, respondía a esta realidade que se estaba a vivir? Inevitablemente o Estado vai detrás das necesidades. Mira como anda, se diches o periódico de hoxe, como anda a sanidade. Pois o Estado inevitablemente vai detrás das necesidades, Pero, respondías. tardou en percatarse do que estaba a pasar? Sí, claro, naturalmente, iso sempre vai moito máis despacio. Como eles non teñen que dar conta, os malos non teñen que dar conta a naide, os colombianos, que son os máis malos de todos, pois, pero non teñen que dar conta a naide, eles o que queren é de ganar diñeiro, xa está, diñeiro que lle importa un bledo o daño que produzan con Ujú, ese diñeiro, o sea, con ese negocio. ujú, Iso é unha cuestión de principios éticos, e os principios éticos esa xente normalmente non os ten. ujú. E cuanto máis diñeiro, millor.
Ujú. E nada máis. E que vin nunha entrevista a Baltasar Garzón que dixo que a Operación Nécora foi a primeira grande operación contra o narcotráfico, que ata ese momento o Estado non fora presente, non estaba presente no que estaba a pasar. E a partir de aí foi un antes e un despois. Claro, porque tú sabes como empezou a operación, non é correcto? Qual foi o orixen da operación? Foi o que dixo un arrepentido, que eu non creo nesos arrepentimientos, pero Que foi o que dixo el nese pois momento? que estaba oindo falar os que estaban os contrabandistas Ujú, que estaban na cadea en Pontevedra, e ele estaba ali tamén por outras cousas. Entón, oíndo falar, foi tomando nota, e escribín unha carta ao xulgado ujú. de guardia de Pontevedra. O xuez de guardia de Pontevedra, en cuanto viu aquelo, fixo isto pa Madrid, para Garzón. Ujú, Eran da mesma promoción, o sea, que era o xuez era Luciano Varela. ujú. Que foi o que oiu, e que por lo menos fíxolle caso á carta e mandoulle a Garzón. E o Garzón automaticamente montou coa Brigada Central de Estupefacientes un operativo que durou bastantes meses, pero hasta que chegaron a Vilagarcía. Cando chegaron a Vilagarcía, as noticias ou as ordes que tiñan os que viñan a facer esa operación, a Operación Nécora, que despois chamase a Operación Nécora, pois viñan ca idea de que non se puede decir absolutamente nada de esta operación a ningún funcionario de la comisaría de Villagarcía. Claro, porque era algo que era Oh, secreto, era estaban unha operación todo o mundo secreta. pensaba que estábamos metidos no tal. Eu ese día Ujú. cheguei ali de un xuicio na Audiencia Nacional, cheguei no tren, a Vilagarcía, cheguei ali e dixen: "Tomara unha comisaría, un comando Claro, parecía que evidentemente o que estaban era facendo detencións a mansalva. claro, porque vos, os propios que estabades alí no campo traballando todos os días, non sabíades que ía Bueno, sí. acontecer. Non, sabíamos que estaba non que iba a Que se producirse estaba esa cocendo. operación. Vale. No, eso non o sabíamos, non podíamos sabelo. Non podéis entrar na comisaría, nos dixeron os que estaban na non podemos, por que non podemos entrar? Pois porque el juez, Baltasar Garzón, Mm. e el fiscal, que era Javier Zaragoza, dice que non, nada de funcionarios da comisaría de Villagarcía, pa casa e fuera. Non, Marchaches para casa? claro, que íbamos a facer se non podíamos entrar na comisaría? Claro. Claro, non podíamos entrar na comisaría, nin siquiera podíamos intervenir en nada. Mm. Fuera. Claro, pero ao final tamén vos erades os que máis sabiades como é a realidade, non? E como era o contexto. Pero Claro, eso foi entendo despois. xa, eso foi Despois cando se deron conta que non tiñamos nada que ver en esa situación, en esa cousa e tal, e claro. cando se dieron conta de Garzón concretamente e o fiscal Javier Zaragoza se dieron conta do volumen de noticias que nós tiñamos e as investigacións que habíamos feito que era moi importante. Entonces aproveitáronse deso para poder despois, o sea, eu pasei de ser o apestado porque non podía entrar na comisaría aos 3 meses a levar todo o sumario Claro. en un coche para Madrid. Claro, supoño que tamén vos erades parte dos investigados, claro. Claro, claro, pero eso era moi en aquel momento nós tiñamos toda a información do mundo, toda, e eles non tiñan nada, Claro. ningunha. Entonces o normal é que empezaran por ter sospeitas de todo o que Mm. rodeaba de tal. Poño, si estos tíos me están dicendo, que pasa? Aquel era un fantasma impresionante, o tío que estaba falando e dicindo esas cousas, porque ao final ese tiña unhas carencias tremendas de conocimientos acerca Ujú. desas operacións. Entonces, pues, bueno, ao final fomos nós os que
Eu estuve en ese día, pola noite, estuve pois, hasta as 4 da mañá falando con Garzón. Tanto é así que o día seguinte, cando xa nos viñamos, dicen: "Tú te quedas aquí", díxome Garzón. "Yo aquí". Dice: "Sí, sí, ya se lo digo al director general de la policía para que te quedes aquí conmigo, ayudarme a la tal". Dice: "Mire, es el mes de agosto, no, aquí en Madrid, no, a mí no me ta, además tengo familia en tal". "Bueno, si no quieres, no, eso te es voluntario, si quieres quedarte, pero no tal". E dice: "Yo, desde allí lo que haga falta, pero non tal". E despois, si tiña calquera que viña que quería falar, eh, vete a la comisaría de Villa García e preguntas por este ciudadano e allí te atenderán. Entón, Ujú. mandaba, Mm, esa era a cousa, pero bueno, é normal. Eso, en esa situación, é normal, eso. mm. Esta operación Nécora que foi hai xa cumpliu este ano 35 anos, sempre se di que foi un antes e un despois, non? Porque, os narcotraficantes eran, de algún xeito, parecían un pouco intocables, e a partir de aí xa non foi así, xa non, por lo menos xa non parecía que ia ser así e xa non se sentirían así, porque Mm. acabaron a maior parte no cárcere, na cadea. Non, sí, claro, naturalmente. Eran, claro, eran intocables. Non é que fosen intocables, é que eran un tipo, non tiñan penas privativas de libertad escasísimas. A primeira, que collimos, organización que collimos destinada a facer contrabando de tabaco era a familia a Ros, famosa, que era Ramiro, Olegario e Sito Miñanco, que era un dos que fixo máis. Bueno, pois en 6 meses moveron 6.000 millóns de pesetas. Entón, claro, Mm, eso é moi goloso, Se tú vas a mirar as contas no tal, dices: "Coño, que isto como non vai a caer a xente? A xente métese salvo que teñan uns principios éticos tremendos, senón mm, métese e xa está, tranquilos, e además, como che pasa ahora vas, tú dices a un tío que ven "Oye, toma, leva este paquete a Madrid, aí tes ese coche". Con este o coche xa, estáte esperando un tío ali, xa sabe que é cual é o coche, tú vaslle dar unha contraseña e tal, daslle as chaves do coche, vaciano, volves pa aquí, cando eles fagan o que tal, xa cho deixan no mesmo mm, sitio e vas pa Galicia. 3.000 euros por o viaxe. 3.000 euros non o gana non. ese ciudadano que podía ser mecánico Ujú, dun garaxe, pero non os gana no mes, xa non os gana nin agora, xa non che digo daquela, mm, pero entonces, pois, bueno, é moi goloso. mm, Entonces, eles xogan con esa, ahora, mm, claro, por que xogan con iso? Porque unha cousa é o precio da cocaína no orixen, e outra cousa é vendelo en Centro Europa, vendelo en España, vendelo en tal. mm, E o precio é sabroso, ujú. A operación Nécora foi case que de película, non? Con Garzón no Esa é a parafernalia helicóptero. que se monta ao redor desas operacións. E como o viviu a vila, a xente da vila? Sí, bufa. Había moita xente prexudicada por o narcotráfico. Moita xente porque tiñan fillos e que caían na pasa que no que caían os seus fillos e do que morreron, a maior parte dos que morreron era por consumo de heroína, Ujú, non de cocaína. mm, A cocaína non mata da forma que mata a heroína, non. A heroína convirte as persoas en piltrafas, en auténticas piltrafas. Entonces, pois, bueno, pero aproveitáronse de ese impulso mm, para, magnificar a loita contra calquer tipo de de droga. droga. Eso, Ujú. eso. Pero e como era ese ambiente o día seguinte? Como estaba a rúa? A xente, de que falaba? Supoño que non se falaba de outra cousa. Uf, non sei que dicirche, eu Mm, non, a verdade é que non, nós era do que falábamos, claro, porque era o que facíamos, pero a xente, bueno, si, estaba sensibilizada,
co problema do consumo de estupefacientes, sin duda, pero porque un periodista que había en Vilagarcía de Radio Rosa, da cadena SER, Felipe Suárez, escribiu un libro e puña unha fotografía de un equipo de fútbol en que morreran todos, menos un, todos os demais morreron a consecuencia da adicción ás drogas. Claro, eso, sobre todo as máis. Outro día estivemos en Vigo no 40 aniversario da creación de Érguete. Carmen Avendaño e tal, esas mulleres todas que se preocuparon de eso, porque todas tiñan fillos que se... Que morreron, sí. Claro. Estivo tamén Garzón, estiveches con el. Estuvo, Claro, estuvemos cenando con el o segues xoves. a manter relación con el? Sí, moitísima. Somos moi amigos, sí. Mm, Eu fixen comisións rogatorias con el ao estranxeiro, pero sí. mm. Sempre quería que fose eu con el, sí, moi amigos. Claro, pero traballabades moito Sí, a man a veces man. recorrían os compañeiros a min. Mm, Ole, a tú que eres amigo, habla, dile que nos autorice aí a hacer esta, tal. Entonces, ¿respondes tú? Sí, respondo yo. Dile que vengan a buscar los mandamientos. Xa está, pero bueno, eso é normal, o sea, eso. Ten confianza en un e, bueno, entonces sabe perfectamente que non te vai que non o vas a engañar, pois xa está. mm. Dende logo, a operación Nécora foi moi exitosa. Colleron a Manuel Charlín, Marcial Dorado, Laureano Oubiña, pero escapou Sito Miñanco, non? Como puido escapar? Porque esa operación fíxose posiblemente sin contar cos que máis sabían deso, Ujú. porque había que facela así, sin contar con esa. Xa verían tempos mellores, xa verían outras operacións nas que volverían a caer todos eles, como sucedeu. Efectivamente, porque un pouquiño máis tarde colléchelo. Por Como eso, foi a detención de Sito Miñanco, que ademais era, bueno, era moi carismático, non? Era un dos máis grandes. a detención de Miñaco non ten absolutamente nada que ver co que aparece Nas nas series. Como era Sito Miñanco? Miñaco detuvémolo outro compañeiro de Vilagarcía e eu. Estábamolo buscando e tal, porque, pois eso, están pendientes de detención por unha operación de contrabando e tal, de tabaco. Encontramos o coche dele en frente dunha cafetería, ten que estar aí na cafetería, sabíamos que iba a esa cafetería con bastante frecuencia. Estuvemos esperándolo aí ao lado do coche del, con un coche noso, a policía, un coche camuflado. E apareceu, tío, xa, nós tivemos a fotografía del, e dices, tú eres Sito Miñanco? Sí, pois deixa ese coche, o teu coche ves con nós que te levamos gratis. E veu con nós, e levámolo para tal, montoulle un cristo á muller, porque lle encontramos 4 cartóns de tabaco debaixo dun zócalo da cociña. Tú queresme buscar a ruína, quería pegarlle, queresme buscar a ruína, queres tal. Dixes, tranquilo, macho, que nós non vimos por 4 cartóns de tabaco, vimos por moitos miles de millóns de pesetas en tabaco e tal. E o tío quedou tranquilo en ese momento. Que xa cando non quedaban tan tranquilos era cando xa lle dicías: mira, vas pa Madrid que te está esperando o xuez Garzón. Aí xa había máis Xa problemas. notaban que era algo xa máis serio, non? Eh? Como que xa era algo máis serio a Claro, cousa, que se poñía seria a cousa. Decíaslle que quen te está esperando é o xuez Garzón en Madrid, na Audiencia Nacional, decía, pois claro, inmediatamente, composición de lugar, vou po trullo, non me queda máis remedio, o sea, unha vez que vai adiante de Garzón, Claro. xa se encarga el de meterme, claro. Pero iso foi como uns 7 meses despois, non? Da operación Nécora.
Sí, iso foi unha vez pasada a Porque el marchou operación. a Panamá, pode ser? El marchou a Panamá porque tiña unha moza ali, tiña unha novia, era filla o sea, filla de un ministro do presidente de Panamá, aquel Mm, Carapiña que se chamaba, que era que era un general, non me acordo como se chamaba. mm. El era, tiña unha era guapísima, ademais, guapísima. Chámame a atención que dis, Sito Miñanco non era como queren vender. Non era? Como o queren vender ou como mostran, non, as series, por exemplo, supoño que te refires No, ás series, que non, parece que era nada que ver. un home Pero, bueno, eu carismático. supoño que á serie teñen que darlle algún interés. Claro, si tú, como os que cortan, os que cortaron os billetes e apareceron ali na auga e tal, que ali na serie parece que lles achacan a Laureano Viña, non era de Laureano Viña, cortaron os billetes ao lado da comisaría, ao lado mismo da comisaría, en frente do Concello de Vilagarcía. E estuveron toda a noite cortando billetes de 5000 pesetas, pero toda a noite cortando, pero hasta que atascaron os desagües. Entonces descubriuse precisamente por ese atasco. Pero eso é darlle ambientillo a tema para que a xente que a enganche. Claro, Aí todo o mundo me pregunta a mesmo: "A que nos cantos disparos fixeches para deter a Sito Miñán?" Ningún. ningún. Como ningún? Ningún. Coño, na serie vese que van disparando detrás deles, eso é mentira, non é verdade. Ningún. No. Bueno, viche la serie, claro, supoño. Sí, por suposto. Eh, Eu eh, di, pero ven a fer, a serie participei na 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 roda que hubo Ujú. de ¿De qué? persoeiros que Ajá. estaba esta Carmen Avendaño tamén, estábamos xente, o día que se emitiu o primeiro capítulo da Ujú. serie. O teu Anda que a mí costoume falar con Nacho sí, Carretero. Mirás, o Ah, Nacho no, Carretero, Nacho Carretero, Nacho Mirás, o autor do libro. pobriño, Nacho Carretero, falei 3 ou 4 días seguidos no meu coche, metidos ali os dous, pom, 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 falo. Nacho ten moita Sí. sí, Dame as gracias no libro, sí. Sí, dame en Mm. eso foi, bueno. Claro, libro que ademais foi secuestrado no seu momento, O o libro, si, libro. eso foi o mellor que lle pudo haber feito o alcalde do Grove. Sí. O mellor que lle pudo haber feito, sí, sin dúda, sí. Ai. Eso foi dixenlle eu ese día na roda aquela que tivemos ali antes do primeiro episodio, non te preocupes, en directo, dixen, non te preocupes que xa che darei eu máis datos para que podas escribir 3 ou 4 libros máis. Bueno, o teu personaxe está, bueno, que está inspirado en ti, non? Creo que na serie Garda Civil, pode ser? Na serie. Está Sí, inspirado na pero túa figura, ten pero a súa explicación eso sí? tamén, Si, cando a Garda Civil se enterou de que se iba a facer esa serie, dixéronlle: "Mira, nosotros como va a ser la Guardia Civil la que hace, la que tal, os facilitamos, los coches antiguos, uniformes antiguos, e tal e cual. Ahora bien, el protagonista va a ser un sargento de la Guardia Civil". E eles aceptaron, Ajá. aceptaron, e o protagonista parece ser que son eu, pero eu non fun guardia civil nunca, jamais, xamais, Está sí. baseado en ti, pero de xeito lonxano, non? De lonxe un pouco. Sí, no, pero é que, eso foi foi unha movida moi grande porque despois desa operación a Garda Civil levantou moitos cuarteles enteiros, levantounos, trasladaron a xente, porque había por eso, porque como non era delito, nin estaba castigado con penas privativas de libertad, entonces o que se facía era, pois eso, o repartir, o tal, daba lugar a unhas situacións desagradables.
Ujú. desagradable. Entón, pero bueno, E como era, digamos que a comunicación ou o traballo entre as diferentes forzas de seguridade? como a comunicación. O sea, como era o traballo? Se estabades, digamos. Nós non tiñamos intervención ningunha, porque como non era un delito e nós solamente podíamos intervenir cando en funcións de policía xudicial, Mm, que foi o que nos dixo o xuíz de Cambados, agora podéis entrar vosotros en esta lucha. ujú, Ahora, pero a partir de ese momento. ujú. O sea que E a partir da operación Nécora, digamos. eso estaba cando foi a operación Nécora, foi a primeiros dos 90, Claro, pero como cambiaron as cousas a partir de aí? O que fixo a operación Nécora foi dar un aldabonazo tremendo dirixido á sociedade en xeral Mm, para que se disen conta cual era a situación en Galicia sobre o narcotráfico, que mm, se estaba producindo a maus cheas. mm, O sea, está totalmente a sociedade infectada de mm, narcotráfico. Por qué? Porque era goloso, porque mm, producía moito diñeiro e mm. moitos pero era eso, sí. Claro, pero a cousa non parou. Non para, non, o sea, a ver, as penas privativas de libertad teñen unha función de, aparte Disuasoria. de función reparadora para a sociedade dice ve que se lles castiga con penas privativas, pero Mm, sobre todo de que asuman que van a ser condenados a penas privativas de libertad. ujú, Vamos a ver, Sito Miñanco, fíxate o importante que este tipo, a cantidad de diñeiro que ten, ou que tiña, supoño que seguirá tendo, non? Eu, pero a este ciudadano, o daño que lle está facendo á sociedade importalle un mm, bledo nada, non lle importa nada. Eu cuanto máis diñeiro gane, millor. E xa é tal, e non ten sentimiento de culpabilidade desde o punto de vista social. mm. Eu, hacia a sociedade, teño unha deuda pendiente por estar facendo isto. Non, non, eso Crees que non existe o arrepentimento neste caso? para nada, eso non existe. O arrepentimiento en eles, para nada. De feito, Sito Miñanco, que era o que che iba a decir, leva a mitad da vida na cárcel. Mm, O sea que, pouco lle pode facer a el eso. O que pasa é que eso ese, ese de estar aí pendiente de se sale a operación, se non sale, e falando cos colombianos, falando cos de aquí, e tal, oye, como vai o tal, como van de su viaxe, tendes algún problema? Pois non, non, problema ningún, hasta que lle cae encima un barco da Marina Española cheo de policías entonces, pois bueno, mm, pero mientras non teñen esos problemas, non. E mm. despois, a responder por a xente toda que caíu, e pagar as fianzas, Mm, os mellores abogados de España, e mm. xa está. Supoño que foi unha época de moito traballo, non estabas completamente Pero inmerso. tú sabes, a ti gustache o teu traballo, non? Ujú, Por suposto. sí. Pero tú sabes o que significa para nós traballar en eso permanentemente, estar todos os días, pois estar estar na flor do asunto, Mm. eso E é maravilloso, ujú, claro. Se che gusta é maravilloso. e Se non como. che gusta, Claro, non. para xustificarte na casa despois é un Pois problema. iso ia dicir, como facías para conciliar a vida persoal e a laboral? Porque. Teño unha suerte, eu tuven a sorte de que a miña muller, que despois morreu, estaba eu en activo aínda cando morreu, eh
Pero a miña muller, pois, xa sabía do que iba, sabía que desaparecía uns cuantos días e que non aparecía durante unha temporada, a lo mellor que non aparecía e que... Claro, nunha época onde ademais non había, teléfonos móviles, onde non era tan fácil comunicarse. Sí, pero iso era, bueno, era así. Era o que había. Era, é unha profesión que ten moita engancha, sabes, que ten que gustarche, porque se non eres feliz, non fas, preferes estar nunha oficina facendo unha denuncia ou facendo tal, pero si che gusta o que estás facendo, é inevitable. Mm, Eso, ten que gustarche. A min encantoume. mm, Fun inmensamente feliz facendo de policía. ujú. Facendo de policía non, Facendo facendo policía. Exactamente, sí, sí. pasaches medo algunha vez? A min dame vergonza decir eso, Por porque, que? teño que dicir que non. Nunca pasei medo. Ao contrario, pasei momentos agradabilísimos esperando por facer un servicio, esperando tal, pois, a ver si collemos a todos, a veces nunca pensei que podía pasarme algo e nunca me pasou nada, o sea que acertei. Pois sí, a verdade é que Ah, sí. Porque, non pero tampouco eras inconsciente, quero dicir, porque non, ás non, veces que va, claro, para nada, non, joder, se levas unha pistola no cinturón, se a levas é por algo, é porque non, mm, sei que, e eles tamén, e eles teñen moito máis que perder, bueno, dentro dun orden, que nós, non? Porque nós podemos perder a vida en ese momento de tal, e non ganamos máis, mm. non ganamos máis. Eles son os que ganan diñeiro, os malos, pero bueno, está montado así, o sea que nada, está ben. E hai algún momento que recordes con, bueno, pois con especial agarimo ou un cal dirías que foi o teu momento máis importante na túa carreira ou que máis lembras? Non sei, non, hubo tantos momentos así de interesantes, pero tantos, pero non. Non sei, en unha en Cambados íbamos, fomos a buscar a un tío destos, que era un dos o tío dinos que a porta na nariz, a outro compañeiro a min, un deles que íbamos a deter. Porque despois, cando detes a xente, fanse equipos. Entonces, sabes en onde vive cada un. Entón, Ujú. primeiro, hai que coller o alijo. Segundo, hai que poñer en marcha todo o operativo. Diante cerca da casa onde vive e tal, pois hai 5 ou 6 persoas que en 2 coches ou así, que van a entrar ás 3 da mañá, ás 4 da mañá, ás 5 da mañá, porque os barcos cheos de cocaína abórdanse a esas horas, tal, porque senón, hai que collelos durmindo, a maior parte deles, Ujú. porque así a reacción sempre é máis Mais suave por parte deles, a ujú. reacción sempre é máis suave e sempre é máis sorpresiva, Entón, pois, Normalmente facía claro, eh? iades de noite entón, claro. Claro, claro, de noite, pero bueno, os que iban no barco que abordaba o que traía a cocaína eran os geos, Ujú. non éramos nós, nós facíamos as detencións dos capos Dos de capos. de de Mm. de da Da zona, zona. entonces pois estabas ao pé da súa casa e xa entrabas e tal, Ujú. xa nunca houbo unha resposta violenta, Non, nunca. no, para nada. Quedáronse como, pois eso, como paxariños, Resignados, dalgún xeito. sí, que remedio lles queda. Claro. Estar ao redor teu 8 energúmenos dispostos a o que sea, pois mira, non... E despois, claro, conviviades coas súas familias na mesma vila. Na? Na mesma vila, que Sí, sí, conviviades buah. coa súa A min familia. aínda hoxe en día me saludan, coño. Ah, sí? Sí, sí. Aínda estuven lendo hoxe cartas desde a cárcel
non de narcotraficantes, sino de rapaces que, bueno, que facían eso, roubar os coches, e roubar tal, os radiocasés e tal, e que me escriben que son dignas de velas e de lelas, porque dice, si ves, chama ao jefe de servicio que hai aquí, coño, a ver si pode facer algo para que eu poida ter un permiso e tal, a ver se me podes traer unha roupa ou algo de roupa, e iba á cárcel e leváballe. ¿A ti? Sí, sí, Ah, sí, sí, sí. sí, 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 con todo. Esos O sea que de enseños algún xeito había unha relación persoal había, sí, sí, cos... sí, sí, sí. Sobre todo con xente que estaba na cárcel porque había cometido cousas a consecuencia da súa dependencia das drogas, Ujú, Entonces, pois, bueno, ao final ese é o que paga todas as mm. consecuencias. É o que máis pena che dá, claro. É o eslabón, digamos, máis débil, Sí, claro. efectivamente, sí, é verdade. Esos eran, ese era primeiro cando viña un señor ou unha señora a dicirche: "É que me desapareceu a televisión e o vídeo da casa", é que me dixe: pero usted ten un fillo que ten relación cas drogas?" "No, pois non teño, non creo, tal, pois levántelle sempre anda con camisa de manga larga?" "Pois sí, pois levántelle a manga a ver si ten pinchazos, moitos pinchazos", joder, Mm, eso todos o vivimos mm. os anos 80 foron moi duros en ese aspecto, moi Sí, duros. marcou claramente unha Morreron xeración. chavales xóvenes, Mm, como caían como moscas, mm, porque mm, non se daban conta do que estaban facendo, estaban destruíndose. mm, Si esa é a responsabilidade de tal dos narcotraficantes, a responsabilidade é moi grande. mm. Porque acabaron con unha generación, xa che digo, o do equipo ese, por exemplo, de Vilanova, eran de Vilanova de Arousa, un equipo de fútbol de chavales xóvenes que eran, acabou co equipo, quedou un tío, nada máis. Mm, Eh, pero bueno, mm. Sí, dende logo acabou cunha sí, sí, xeración sí, sí, sí. case Eu, case completa. eu xa fun a buscar a un sobriño, a un cuñado dun xuez que estaba aí no medio de Galicia deste nao e tiñao ali a súa conta o chaval había roubado unha farmacia, habíamolo descoberto Mm, e fomos alí a buscalo. Dices: ujú, "Señoría, venimos a isto, usted ten aquí a súa tal", pero e que dice: "Que hizo?". "Pois isto e isto". Pois nada, aí está, ujú, lleváronlo e tal, pero esos son as víctimas, esos son as víctimas do mm. narcotráfico. E logo, pois despois das víctimas veñen os que viven como Dios a Mm, consecuencia das ganancias da... ujú. Algunha outra operación así como peculiar ou que lembres especialmente? Sí, un día en unha ocasión estábamos facendo unha investigación sobre un barco con droga, con cocaína, e no momento en que se fixo a intervención do barco, en ese momento empezaron as detencións dos responsables da operación. E un dos principales responsables estaba falando por teléfono nun teléfono que tiñamos intervenido nun camping, nunha Ujú. cafetería dun camping, e está falando por teléfono, salimos a por el, a detelo, o camping está no terrón ao lado de Vía García. Fomos a por el o tío cando viu chegar toda a xente, unha cantidade compañeiros nosos, os meus, pero que eran de Madrid. Entonces, vimos chegar o tío, o primeiro que pensou foi: colombianos que veñen a por min. Ah. E colleu un canguelo impresionante. E cando me viu a min, que me conocía, señor León, que alegría velo, hostia, que alegría, e levou unha alegría impresionante.
Despois, pois, non, agora tes que montar con esta xente no coche para que xa te levan para a comisaría de Villa García e tal, e díxome: "Eu monto no coche que monte usted, porque a pesar de que xa me dixo usted que son policías, eu non me fío de todo". Entonces, tuvo que vir conmigo no coche, o sea que era a seguridade da súa vida dependía de que viñera conmigo. Da Eso policía. do que me Claro, como serían, non, os sí, colombianos para estar contento de ver a policía? claro, maravilloso eso, maravilloso. Si está contento de verte Despósteme, o non? malo, non? Hostia, joder, sí, sí, sí. Está, sí. Como crees que cambiou o panorama a hoxe en día? Hombre, si fas caso ás aprensións, pois cada vez peor. Mm, Aprensións de isto de cocaína cada vez hai máis, cada vez máis grandes, ahora acábase de facer fai pouco tempo, fai 15 días ou así unha operación, pois, antes do patrón noso, es que foi o día 1 pues, 3000 kilos aí de cocaína, eso é unha salvajada mm, o sea que non, xa. cuestión de sentimiento de culpabilidade, sentimiento desa culpa, é dicir, eu estou envenenando ou estou participando no envenenamiento dunha parte da sociedade. Eso non para iso ou estás mentalizado Mm, ou xa. senón non. E crees que o perfil do narcotraficante de hoxe en día é moi diferente o desa época, dos 80, 90? É moi distinto, Sí, para nada. non? O sistema é o mismo, Sí? o sistema é o mismo. O que hai é que buscar formas de poder introducila sin que te collan, nada máis. E cada vez, pois, fanas máis sofisticadas. Cuales son? Pois, o gancho ciego, que ven tal, ou o narco submarino, o que agora teñen de moda, pero tú crees que se poden vir 3 tíos metidos nun narco submarino desos que non se buah, eso é horroroso. Supoño que a mitad da cocaína, consumirán a eles no submarino, pero eh, Digamos que é máis complicado de tú a un tripulante de un narco submarino desos, normalmente ou é colombiano ou é venezolano. Alí metido en un recinto que vai como se estuvese na cadea. Sin comer, pois, con sabor a aceite e todo, e a gasoil. Pero claro, que pasa? Eso despois o que ganan en ese viaxe dalle para vivir, pois, uns cuantos anos xa e tal. Entonces, pois, bueno, non ten, é que non ten, eh, non ten solución. non ten é imposible. Si, a solución que todos nos fixéramos bos, que nos diese moita pena, pero, eso tes que traducilo a toda a sociedade, non hai maneira, eso non. O diñeiro, ten un tirón moi grande bueno, é o que hai, non? Enrique, canto tempo levas xubilado? De Dios de anos. Como Creo claro, como levo te estamos a xubileime no ano 2009. Ajá. E a que adicas o tempo? Ah? A que adicas o tempo? A esmoela, como se dice en galego, non? Non, dedico tempo dedícollo, non sei, a estar cos amigos, a Aprender idiomas, non? sí, estuve 5 anos na escola de idiomas en Vilagarcía, sí, estudiando francés, sí. A min gústame estudiar, estudiar, que mira que difícil eso. Non ler, aparte de ler, estudiar, gústame estudiar. Eu fixen a carreira de Dereito Ujú. na UNED, que é difícil, Sí. en 7 anos.
En 7 anos, ahora fixen uns esforzos tremendos, pero porque me gusta. A min o dereito sempre me gustou, o dereito me gustábame chegar a ser, ademais quería, eu teño un fillo, solo un, que é avogado, Ujú. e bueno, dinlle algo de interés por o asunto, non? E tal, pero vamos, pero gústame. Esas cousas fíxenas, antes de facer dereito fixen en Santiago criminología, e Pero mentres estabas exercendo? sí, Sí. sí, claro, por Ah, suposto. claro. O sea, sen duda, Ujú. sin duda. Sí, sí, claro. Porque ti foches Normalmente comisario, xefe de audico, non? sí, sí, sí. Xubileime de comisario de Santiago. Ujú. Eh, Bótalo en falta. Toda a vida. Eso Sí. estarei botando en falta toda a vida, eso. Sempre, sí, sí, sí. Mm. Inevitablemente, porque é unha cousa que foi a miña vida, foi o que me fixo, non sei, participar, porque como che dicía ao principio, é unha actividade que ten que é distinta. Cada día é distinto, cada asunto é completamente distinto, porque as formas de investigar un asunto ou outro non teñen nada que ver, logo estás pensando, dándolle voltas a eu acórdome que, por exemplo, hubo un caso dun asesinato ali en Vilagarcía e tal, e estuvemos dándolle voltas, a e ao final salía solo a comprobar unha serie de e acabei encontrando o que había feito o asesinato, sí. O culpable, Pero sí. por qué? Pero non me estou botando flores, non, ¿No? estoume botando flores no sentido de que me gusta o que fago. Entonces a miña Non os recompensa sacabas estaba aí, claro, a miña recompensa estaba aí, sí, sí. non o É sacabas por da cabeza, estabas todo o día pensando Claro, niso, claro, claro. sí, sí. Ujú. E iso, pois, ocúpache moito tempo, moitos días e moito tal. Tamén é verdad que os fracasos son tremendos, e aí os fracasos son maiores que os éxitos, Claro. o sea, Como se xestionan eses fracasos? Que supoño que son non non eres coller capaz de sacar adiante unha investigación e xa está, non eres capaz, agotaches todas as posibilidades mm, que tes, entonces, pois, bueno. e toca asumilo. Claro, claro, naturalmente. Mm, Pero iso dálle valor a próxima vez que acertas, mm, claro, que lle dá valor, claro, sen duda. mm. Un traballo moi diferente á política, que Home, probaches pois durante 22 días, non? nada que ver, non ten nada que ver. Como foron eses 22 días de alcalde de Vilagarcía? Pois mira, eh, eu o día antes de pasar a segunda de xubilación, de pasar a segunda actividade sin destino, porque era o que tiñamos que pasar. Que era unha ficción xurídica para non perder todo o diñeiro que ganabas en tal. Pois bueno, oye, con esta ficción xurídica de segunda actividade sin destino, pues, entregabas a arma, entregabas a placa, entregabas tal, e todo, e deixabas de traballar. E eu estaba en esa situación. Entonces, pois, non sei o que é moi difícil, pois póste a pensar, dice, véñenche a ofrecer, mira, queríamos que participases na nosa lista, o secretario do fun pro PSOE, non? Foi o secretario do PSOE en Vilagarcía. E pregunteille, porque estaba na porta da comisaría, e pediu para subir ao despacho e tal, e dixen: "Pero ti que fas aquí?", tal, "Pero veño a ofrecerche isto, que participes na nosa lista". E dixen: "Pero eu non teño nin puñetera idea, a miña profesión hasta hoxe é unha profesión que non ten absolutamente nada que ver ca política, mas ben ao contrario, mas ben ao contrario".
Entonces, pero en que número iba a ir eu? Si aceptas de un. Coño, pero como me dices, si non teño puñetera idea deste asunto, nada, non te preocupes, estamos un equipo ao redor teu para que des. E pensei e dixen, bueno, pois mira, é unha experiencia máis, nefasta experiencia, nefasta. Home, como debeu de ser para deixalo os 22 días? Non lle diches nin un mes. Nada, empezar a preparar e tal, e agardamos as eleccións, cara. Fun alcalde 22 Por días, eso o sea digo, que pero que era tan malo como para deixalo tan pronto? era non, eu deixeino porque me hubo unha contestación de o PP fixo un un escrito tal na Xunta Electoral Central dicindo que eu era inelegible no Ah, día que eu fun. ujú. Entonces a Xunta Electoral Central estudiou e dixo, sí, efectivamente, este señor era. Pero a mí dixeron, non dimitas, porque si que recurran, Ujú. oye, que recurran, e bueno, que xa veremos o que dice o xulgado, o que lle toque e tal. Non, non, a mí non, eu así non quero Dixeches que estar na política, non. De verdad que o agradecín moitísimo porque o que vin non me gustou nada, non, nada, non, era mal rollo. Se tú tes unha a túa mente formada nuns principios en que eso non cabe. como foi ese momento entón? Porque cando ti dende logo destilas paixón Sí, cando sí. falas do teu traballo, e ese día de entregar a placa, Sí. a arma, Son momentos difíciles, o que pasa é que estás preparado, sí, acabas preparándote mentalmente bueno, isto hai que deixalo, xa se acabou e tal, xa te a algunha min agora algunha mismo, bágoa caería, a min non? agora mismo me ofrecen volver a Sí, activo e vou. Claro, sí, encantado da Enrique, vida ademais, sí. encantado, sí. Tranquilamente, por que? Porque o que fixen gustoume. Pagou a pena, Eh? valeu a pena. Sí, por suposto que sí. Eu fun moi feliz traballando na policía, moi feliz, sí. E non Os pensas que ás veces na sociedade ten como unha mala imaxe da policía? Non sei, eu non sei porque ten a sociedade mala imaxe da policía. O que si sei é que de min hai poucos que tiñan mala imaxe. Ahora vou Mm, a botar aí que mm, a o cuarto a espadas claro. en meu favor, o sea que sí, no. Mm. Procuras, sabes que pasa? Que é moi importante. Si che gusta o teu traballo, non o denigras, non te volves unha persona mala, unha persona tal, non, gusta, ao contrario. Ujú. A mí gústame e gustoume toda vez facerlle favores á xente, facer eso de que me escriban desde a cárcel e que eso para min era o normal, sí. Ujú, Pero non sou, pero bueno, eso é unha forma de velo. ujú. Sí. Non, é unha forma de ser, unha forma Sí. de ver a vida e de verse a un mesmo tamén, porque di moito de ti como profesional, pero tamén como persoa, realmente. Bueno, sí, gracias. É un xeito de quererse, sí. Enrique, Gracias. moitísimas grazas. Enrique León, podería estar falando contigo toda unha semana enteira, sen parar. Bueno, pues, si queres, veño outra tarde. Pero Sí, dá gusto ver esa paixón sí. polo teu Eu traballo, son un policía apasionado, sin duda, Fun un policía apasionado. Ahora volvería atrás outra vez, pero que che digo, non me importaría nada, e penso eu máis dunha vez, si me a ver como tampouco me queda moito tempo para eso, porque pero Bueno, bueno, pois Enrique León, moitísimas grazas gracias a por ti. estar hoxe aquí no Tanto que Contar, xa que efectivamente tes tanto que contar. Sí, bueno. Moitísimas grazas.